O vindeiro venres, o BNG de Chantada organiza unha charla informativa sobre as preferentes. O acto terá lugar no baixo dos sindicatos ás 8:30 da tarde. Nel falarán Andrea Bandeira, responsable do BNG na Vila do Asma, Isidro Rajo, da Plataforma de Afectados do Val de Lemos, Xesús Méndez, da Plataforma de Lugo, e o deputado no Parlamento Cosme Pombo. Hoxe coñecemos, segundo o BNG, que en Chantada hai máis de 200 afectados, e na comarca poderíase pasar dos 300. Está nun momento importante, case crucial, porque hai que ter en conta que o Goberno acaba de aprobar unha quita do 43%. Entón sería que os afectados perderían, sin máis ni máis, o 43% dos seus aforros nese momento importante. Pero, bueno, nós facémoslo tamén non só por iso, que é o motivo principal, senón porque aquí en Chantada sabemos que hai máis de 200 afectados. Nós temos contados 210, pero só en Nova Galicia Banco. Haberá outros máis de outras entidades que non temos nos coñecemento deles. Entón, estes 200 afectados, se lle sumamos tamén os que hai en Taboada e Carballedo, que tamén son bastantes, pois a mellor pasamos dos 300 afectados nesta comarca. Non sabemos os cartos que teñen retidos, porque ese dato ainda non o temos aquí en Chantada. Seguramente no Concello teñen, pero polas reclamacións que se fixeron nas oficinas de consumo, por exemplo, nesta que hai aquí en Monforte, pois calculamos que aquí, só no Concello de Chantada, hai retidos nos bancos, pois tranquilamente 5 ou 6 millóns de euros. Entón, é unha cantidade moi alta, se lle quitan o 40%, son máis de 2 millóns que poden perder primeiro os afectados e logo a propia economía do Concello, que tampouco está para grandes alegrías. A parte da situación actual, tamén se falará de futuro. Non é moi alentador, pero as presións que se están facendo dende os afectados si están dando os seus froitos. Os afectados mobilizáronse moito, crearon plataformas en gran parte do país que se mobilizaron moito e moi ben, presionaron moito, e gracias a eso, pois houbo xente que presentou denuncia no xulgado, varias persoas ou ben deles, e ata agora todas as sentencias foron favorables aos afectados. Iso foi unha vía de solución. Por outra parte está a solución das arbitraxes. Os afectados poden ir aos bancos, solicitar arbitraxe, e se se concede, pois hai unha comisión que decide que facer con esa participación. E ata agora, hai que dicir que se resolveron varios miles de arbitraxes e sempre favorables aos clientes, aos afectados. Iso quere dicir que a presión que están facendo as plataformas, a presión que están facendo os grupos que como BNG os apoiamos xunto con outros, está dando resultado. O sea, o momento é crítico porque se está decidindo quitar o 43%, pero por outro lado sabemos que coa movilización e coa organización os afectados están recuperando os cartos. E nós vimos aquí precisamente a organizar este acto para insistir nesta vía, porque non podemos quedar calados cando sabemos que nos van quitar pois eso, 43% dos nosos aforros, que para esta comarca, non só para os propios interesados, senón para a propia economía do Concello, sería moi importante. Lembren, a charla será o vindeiro venres no baixo dos sindicatos ás 8:30 da tarde.